Os atletas Elpidio Gómez Sousa e Aroa Sío Regnol, favoritos a priori, cumpriron os pronósticos e gañaron con total autoridade a cuarta edición do Trail San Silvestre de Lousame, Castelo de San Mamede, celebrado onte domingo. Na proba masculina completaban o podio Marcos Naya e Carlos Lorenzo, e na feminina María Ferreiro e Silvia Casal facíanse co segundo e o terceiro posto respectivamente. En canto ao trail curto, os vencedores foron Rubén Martínez na categoría masculina e Tina Fernández na feminina. Na proba, moi condicionada pola actual situación derivada da Covid, participaron unhas 272 persoas, 145 no trail longo e 127 no curto. Todos os participantes destacaron a beleza do trazado, pero tamén a súa dureza, agravada pola climatoloxía, que tampouco axudou aos atletas. Os participantes tamén destacaron a boa organización da proba, na que se cumpriron todas as medidas de seguridade por mor da pandemia, entre elas saídas por quendas de 12 atletas e deixando un minuto entre cada unha delas. Máis de 70 voluntarios traballaron para velar polo bo desenvolvemento da proba, na que non se produciu incidente de consideración, entre eles o Club Lousame Deporte, Cruz Vermella Noia, Protección Civil de Lousame ou o Club BTT O Treito.